Iso sí, cambiamos absolutamente de estilo, de fotografar realidade inerte a fotografar cambiando e transformando a realidade. É a fotografía fantástica que practica Isidro Cea e que se pode ver na exposición Anxos, Demos e outros retratos divinos de la muerte no Centro Cívico de Caranza en Ferrol. No Zigzag entramos nunha desas sesións fotográficas. Isidro Cea leva case 3 anos facendo fotografía fantástica e gótica. O que comezou como unha afición foise convertendo pouco a pouco nunha práctica cada vez máis profesional. Aínda así, Cea é consciente que non todo o mundo sabe en que consiste esta modalidade. A fotografía gótica, a fotografía fantástica, é un estilo vencellado á fotografía de retrato na que tratamos de arrincar o suxeito da realidade, sustituir elementos do ambiente real por elementos imaginarios. A fotografía gótica podese diferenciar da fotografía de fantasía en que hai menos a cor e un pouco máis dramática. O traballo creativo non remata ao finalizar a sesión fotográfica, senón que vai moito máis alá. Para mí o máis importante da fotografía é a iluminación, darlle a luz que é preciso para despois podela tratar en edición, despois da fotografía, coa corrección que debe ser. E despois unha edición coidada na que trato de pulir ben a pel da protagonista con programas de edición como pode ser o Photoshop. Tamén incluir texturas. Unha textura é outra fotografía diferente posta en riba da fotografía do protagonista. A través das redes sociais estou encontrando moita xente que lle gusta este estilo fotográfico e, curiosamente, unha vez que se ven reflexados nel, non a todos lles gusta como queda. Esa fotografía a ve calquera outra persoa e lle encanta. Unha vez que é esa persoa que é a protagonista, de repente ves extraño. Coa fotografía de fantasía podo me escapar. Podo poñer ao protagonista, poñer ao modelo no sitio que eu quero ou que a modelo me pide. É un modo de evasión, por iso me gusta tanto. Visitamos un novo lugar para a exposición e a creación artística que ven encher o oco existente entre os espazos institucionais e as galerías privadas.